Thank you.
a los territorios do Estado, voltamos á rúa. Esta vez para denunciar o goberno do PP por incumplir o compromiso de adicar os 200 millóns de euros o pacto de Estado contra a violencia machista. Sin os 200 millóns de euros anuais, o 0,04% do orzamento do Estado prometidos pola ministra de Igualdade, Dolores Monserrat, non se pode cumplir co pacto de Estado contra a violencia de xénero. Eses 200 millóns, aínda sendo insuficientes, servirían para responder a parte das 213 medidas do pacto. Tras unha movilización feminista histórica, el 5 de marzo, o goberno púxose o lazo morado para terminar finalmente anunciando unha reducción brutal de 120 millóns. Polo que, no mellor dos casos, alcanzaríamos 80 millóns para todo o territorio do Estado. Os asasinatos de máis de 900 mulleres nos últimos 15 anos non xeran alarma social suficiente para que o PP cumpra a súa promesa de mínimos e deixa os diferentes territorios do Estado sen os 100 millóns prometidos para prevención educativa e sanitaria e aos 8.000 concellos sen os 20 millóns acordados para mellorar a atención xurídica, psicológica e social de proximidade. Non é que non haxa dinheiro, é que as súas prioridades son outras. O aumento do orzamento en defensa en 819 millóns, o 10,7% respecto ao ano pasado, ou seguir financiando rescates de bancos e autostradas. É dicer, a dignidade das vidas do 51% da poboación, que somos as mulleres, non é unha prioridade para eles. Feministas, non imos calar ante este cínico menosprezo. Non imos permitir que os nosos dereitos queden en papel mollado. Compañeiras, debemos respostar a este goberno machista, indolente e que nos engana. Sin o dinheiro prometido, non se poderá facer política feminista. Para que? Para educar en igualdade, para prohibir as violencias machistas desde a infancia, para proteger e atender as víctimas de violencia, para ter os medios de comunicación que nos respecten, para formar e sensibilización a xudicatura, persoal sanitario, docente e as forzas de seguridade do Estado. En definitiva, para construir unha sociedade xusta e libre, onde vivamos vidas dignas de ser vividas. Exiximos, ademais, a dimisión da ministra de Igualdade, Dolores Monserrat, pola súa incapacidade para manter a palabra dada no sé da soberanía popular, por non defender o financiamento do pacto e pola súa falta de sensibilidade coas víctimas da violencia de xénero. Señores e señoras do goberno, señor Rajoy, señora Monserrat, canto valen para vostedes as vidas das mulleres? Compromiso, igual orzamentos.